son Leo Ventoso e imos facer unha entrevista con Leo Calvo. Imos entrevistar a Leo Bello, que é un compañeiro moi amistoso e traballador da nosa escola Ceipedrinas de Salva. Hola a todos. Cantos anos tes? Teño 11. Cal é a túa película favorita? Non teño. Tes mascota? Sí, un perro. Como se chama? Tinín. Xogas videoxogos? Sí, Cal é o teu preferido? Fortnite. Que debuxos da televisión gustanche máis? Bob Esponja. Que che gusta facer no teu tempo libre? Xogar cos meus amigos. Gustache ler? Sí, moito. Que libro estás lendo? Por ahora ningún. Gustache o deporte? Sí, Cal é o teu favorito? tenis. Gustache viaxar? Moito. Onde che gustaría viaxar? A Tokio. Cal é a túa comida favorita? Os espaguetis. Hasta aquí a nosa entrevista para Leo Bello. Adeus!